esta sesión. Finalmente saiu adiante a proposta do Goberno Municipal para designar como festivos locais o 24 de xullo, Día da Adorna, e o 12 de setembro, Santa Uxía. Eu apostei fai tempo e vou seguir apostando polo que creo que é o sentimento dos ribeirenses. E os sentimentos dos ribeirenses que eu palpo ca Adorna fixeronme cambiar de opinión fai anos. E polo tanto proponemos a Adorna porque creo que a maioría dos ribeirenses queren Adorna. E propoño Santa Eugenia porque tamén estou convencido que a maioría da xente de Ribeira quer ese día. Foi grazas aos votos do partido Barbanza Independente. O seu voceiro, malia que si apoiou a proposta, amosouse moi crítico coa atitude do goberno por non ter consensuado previamente co resto da corporación as datas festivas. Horas antes de las comisiones informativas nos envía usted un mail con la propuesta de los festivos. Y esa es la forma de actuar que tiene usted, señor alcalde, que no escucha a los vecinos. Fronte á proposta que finalmente foi aprobada, figuraba a alternativa do resto dos grupos que se decantaban pola Adorna, que en 2023 caera nun luns, e polo martes de Entroido, dada a súa gran repercusión económica para a hostalería da vila. Unhas xornadas festivas que lle reportan ingresos á hostelería nun momento de baixo consumo, como son os meses de inverno. E, sobre todo, se temos en conta que hai que capear unha crise económica ou afrontar a suba xeralizada de prezos ou de enerxía, pois eses festexos fanse aínda máis necesarios. Consideramos que a hostelería, o comercio e a restauración de Ribeira verase moi resentida económicamente pola merma de ventas sin ter este día como festivo. E máis na temporada baixa como é a invernía, onde tanta falta lle fai tamén o diñeiro aos nosos comerciantes. Propoñían trasladar as celebracións de Santa Uxía a segunda fin de semana de setembro para manter así as festas na honra da patroa sen perder o martes de Carnaval. Sería a segunda fin de semana de setembro e aí, nesa semana de setembro, se podían concentrar de igual maneira actividades lúdicas, participativas, culturais e o que se quixera poñer. Durante a sesión abordáronse tamén outros puntos como a aprobación da Conta Xeral de 2021 ou o expediente de expropiación forzosa para a execución da senda peonil en Coroso.